Pois esta é unha exposición de videocreacións. É a primeira vez que o outono fotográfico se abre a novas disciplinas. E pois é unha nova experiencia de cara a que o outono, que o próximo ano cumplirá o 30 aniversario, pois se abra a esas novas disciplinas. Dende hai anos, pois a fotografía parece que sempre busca unha terceira dimensión ou ese movimento que nunca tivo, non? E os festivais de hoxe en día como outono fotográfico, pois intenta buscar todo eso que busca a fotografía, ¿no? Para esta exposición pues traballaron 8 artistas e cada un con propostas moi diferentes. Son artistas que saen do mundo da fotografía ou do mundo da arte, pero moi relacionado coa imaxe estática. E era xusto eso que o que buscábamos. Era para non facer un cambio tan drástico, buscábamos facer unha exposición de videocreacións, pero moi relacionadas coa fotografía. Sabes, esa no fondo unha forma, é dicir, no fondo, utilizando temáticas propias da historia da fotografía, como pode ser a memoria ou a documentación, por exemplo, ou na forma, utilizando imaxe estática, por exemplo, vídeos feitos a través de fotografías sen utilizar cámaras de vídeo. É un vídeo, digamos, moi relacionado coa técnica fotográfica, non? Como todos os vídeos, pero bueno, este aínda máis, tanto na técnica como no sentido que ten. O próximo ano pois será un ano moi importante para este festival xa consolidado, non? A historia da fotografía no noso país é unha historia moi pequena e un festival de 29 anos pois xa se pode decir que é un festival histórico e consolidado, non? O próximo ano cumplirá 30 anos e vai haber moitas sorpresas, non? Entón, esta é unha primeira experiencia, así como moi tecnolóxica, non? E traballando cos medios que traballamos, que son así bastante precarios, que todo hai que decilo, pois facer unha experiencia así, pois bueno, é todo un mérito para outono fotográfico, non? Este tipo de iniciativas, pois xa as perseguía Benito Losada, evidentemente, e ideas como esta, pois eu e moita outra xente, moitos outros colaboradores do outono, pois tiñámolo falado con Benito, e Benito, pois evidentemente, tiña toda a idea de ir cambiando e adecuando o outono fotográfico aos tempos que corren, non? O século XXI. Xente que ven espera, claro, o outono fotográfico sempre se relaciona con fotografías, non? Entón a xente que ven lle chama moito a atención que isto sexa unha proposta do outono, pero ao final hoxe en día hai que ter claro que as disciplinas artísticas están, as barreiras ou fronteiras entre distintas disciplinas están completamente borradas e non se sabe onde empeza a fotografía ou onde acaba o vídeo ou ao revés, non? E entón, ao final estamos falando de arte e de imaxe, non? E estamos falando dunha disciplina como é o vídeo que non hai que olvidarse que naceu da fotografía, é dicir, o cine e o vídeo naceu da fotografía, o cual ten moitísima relación, sobre todo na técnica e na captura de imaxe.